Boas a todos, benvidos a un novo capítulo do programa Rally Talks. Nesta ocasión, desplazámonos ata o Rally Mix de Cuntis. Cun total de 91 inscritos, falaremos con algúns dos seus protagonistas. Boas a todos, hoxe temos con nós a Tamara Pereira, pilota no Campeonato Galego de Rally Mix e pertencente á escudería Relatividade Competición. Boas, Tamara, que tal? Hola, buenas. Bueno, en primer lugar, poderíamos falar un pouquiño do teu Citroën AX e que o fai especial para ti? Pois o meu cochiño nada, a ver, para min chégame porque ao final veño pasalo ben e o meu coche para min quitar a adrenalina toda do traballo e todo, quitar eses, non sei como explicalo, que para explicarcho telo que vivir, sabes? A min despéjame de todo traballo para ele é o que me gusta, non sei que decirche, a verdad. Bueno, tamén faz labores de copilotaxe, no teu caso con David Santos, nun Citroën Saxo, que prefieres, ir de pilota ou de copilota? Gustan as dúas cousas. De pilota, claro que me gusta, a min encántame conducir, e máis na terra, porque na terra paso pipa. Pero co pilotaxe tamén sempre me gustou. No asfalto é moi diferente e gusta ir con David, ademais vamos a pasalo ben, que non vamos aos tempos ni nada e son moitas risas, vamos a freno de man, a que a xente disfrute tamén gustame un montón. Vale, falando do Saxo de David, sabemos que o ano pasado utilizastes nunha proba de slalom, modalidade na que tamén participastes coa X. Polo tanto, gustaríanos saber con cal dos dous coches prefieres competir. A ver, hai moita diferencia. O Saxo é un motor, a ver, unha caixa, unha VE, ou ao final vou con a MEA. A ver, gustame máis correr coa X, porque a mí o que me gusta é a terra, pero bueno, o slalom ao final colliño tranquillo e tal, e gustame moito tamén andar no Saxo. Vale, por desgracia no mundo do motor siguen predominando actitudes un pouco machistas. Ti como muller, e máis sendo das poucas pilotas que hai, tiveches malas experiencias? Ao principio sí, a ver, eu levo ao final desde 2018 e ao principio sí, a xente sempre vai criticar, a ver, pero bueno, os compañeros e todo moi ben. E a verdad que eu non me importa, entran por un lado e salen polo outro, sabes? Ao final eu veño a disfrutar, a mí nadie mo paga, que o pago eu e nada. Vale, agora unha preguntiña máis persoal. Se tiveras cartos infinitos no banco, que proba ou que campeonato farías e con que coche? Iría a Portugal. A unha lousada ou algo deso, gustaríame. Fafe ou... A min gustame saltar, Con algún coche en concreto? O coche sería o menos importante. Con ir ali e pasalo ben e tal, a min xa me valdría. Vale, bueno, agora un pouquiño de turismo e cultura. Poderías dicirnos algo típico da túa zona que digas temos que visitar isto ou ir a tal festa ou algo deso? A ver, é que en Santiago, como non vayas á catedral, e a catedral, pois, sabes, os beatos, esas cousas, a ver. Nada, pola zona, pois, ir a ver o Gundián, que non é da miña zona exactamente, pero é moi bonito, o Pico Sacro, as vistas espectaculares. Festas, aquí en Galicia se sabes que as festas son todas boas, para liala, vale calquera. Vale, xa para finalizar, a pregunta pola que naceu o programa. Que importancia ten para ti ou crees que debería ter a saúde mental no mundo dos rallies? Penso que é bastante importante, ao final vas dentro dun coche, tes que estar ben mentalmente, porque senón, a ver, si que te desestresas, si que todo, pero claro, se estás mal podes liala ben, sabes? E ao final é moi importante a saúde mental, pero en todos os ámbitos. En esto sobre todo, porque ao final tens que estar 100%, porque eres ti o copiloto e a xente que está vendo, sabes? Vale, algún agradecemento, un saúdo, algo que queiras decir?
Sí, bueno, gracias a vos por esta entrevista e gracias a miñas copis que as dúas son unhas cracks e a Picarrecha está aprendendo pero moi ben. Adri por todos estes anos ao meu lado axudándome e todo, a David sobre todo porque me axuda cando rompo o coche a arreglalo e demás, a todos os amigos e todo e sobre todo os patrocinadores que me apoyan e que sin eles non sería posible. Vale, pois nada, moitísimas gracias e vémonos nas carreiras. Moi ben.